Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal? Como están? Temos por diante case unha hora de tertulia en moitos temas que comentar. Temos hoxe datos do paro. Subiu en outubro en case 80.000 persoas. Di o presidente Rajoy que é unha suba estacional, tradicional nun mes de outubro, pero que hai un cambio de rumbo que é innegable. A outra gran noticia da xornada é a decisión do Tribunal Constitucional de suspender cautelarmente a consulta soberanista alternativa prevista para este domingo en Cataluña. Veremos que pasa porque o goberno de Artur Mas mantén ese proceso, di que segue adiante tal e como estaba previsto. Bueno, en clave galega, a protagonista do día é a deputada Chelo Martínez, que abandona o grupo de AGE, pasa ao grupo mixto, despois de que o colectivo ao que pertence, Cerna, anunciara que marcha de Anova, formación de Xosé Manuel Beiras. A Alternativa Galega de Esquerda quedaría así con 7 deputados, os mesmos que ten o Bloque Nacionalista Galego. Será outra das cuestións das que falemos. Estamos tamén na véspera de que se reúnan Feijóo e Gómez Besteiro e na véspera de que o CIS faga público o seu barómetro de outono, un barómetro moi agardado e dase por feito que Podemos aparecerá como primeira ou segunda forza en intención de voto, beneficiada claramente por esta indignación cidadá ante a morea de casos de corrupción que se están a coñecer. Bueno, estas son algunhas das cuestións das que falaremos. Farémolo hoxe co sindicalista Xan María Castro. Que tal, Xan? Hola, benvido un día máis. Que a profesora de Dereito Administrativo da USC, Alba Nogueira. Que tal, Alba? Hola. Benvida. E co xornalista Arturo Maneiro, presidente da Asociación de Periodistas de Galicia. Que tal, Arturo? Benvido tamén. Boas chuvias. Eso, boas chuvias neste día tan chuvioso, que xa me tocou con vos varias veces, en días así complicados como de hoxe. Bueno, como sempre, aínda que temos hoxe moitos temas, pero temos que abrir, como sempre, en clave local, pulsando a vosa opinión, como facemos habitualmente, sobre, bueno, pues como van as cousas na cidade, a situación política na capital de Galicia, superada xa, parece que superada definitivamente esa polémica que asistimos pues, hai uns días pues, en torno a esa noticia nunca confirmada, pero que se deu por feita de que o exalcalde Ángel Currás sería pues, nomeado delegado de Trax en Galicia. Pues, superada xa esa polémica, estamos agora pendentes dese proceso de primarias que comeza no PSOE para elexir candidato á alcaldía. Están xa Paco Reyes e Mercedes Rosón recollendo os avais que precisan e non sabemos se sairá algún outro candidato. Están tamén as demais forzas preparándose para esas eleccións. O BNG ten convocada unha asamblea aberta aos veciños para este xoves. Está a Marea Compostela Aberta, entendemos que traballando, aínda que, bueno, pues non sabemos moito en que punto están neste momento, e, bueno, pues logo Compromiso por Galicia, que ten xa os deberes medio feitos, a lo menos cun candidato a alcaldía, que é Xosé Antón López. Bueno, o lóxico sería pensar que o PP o ten moi difícil de caras municipais, despois de todo o sucedido durante a legislatura, pero tal e como está a esquerda, con moitas cousas por definir, non sei que pensades vos. Está Agustín Hernández facendo case pre-campaña, non? Mentres as forzas da esquerda pues, están nos seus procesos internos. Alba, si ou non? Falo ben ou non? Eu creo que ainda faltan moitísimos meses para moitos, creo que só deben faltar 8 meses aproximadamente para as eleccións. Bueno, 7 escasos, non? Sí, bueno, ou 7, vale. Pero en todo caso, quero dicir que o prazo normal, eu creo que para empezar a poñer en riba das mesas candidaturas, en todo caso, parece polo que se ve, dicir, o BNG ten pasado mañán a primeira asamblea aberta á cidadanía pues, para definir os nomes, e en 15 días, 20, pues, vai ter os nomes do primeiro tramo da lista. O PSOE pues, parece que non a tardar moito, é dicir, que aproximadamente pues, a final de mes pode ter o seu candidato tamén en riba da mesa. Entón, eu creo que son os prazos normais, sobre todo se lembramos pois hai nada, as últimas eleccións as europeas, Cañete foi candidato 15 días antes prácticamente de que empezara a campaña. Dicir que eu creo que os deberes que teñen que facer os partidos políticos son fundamentalmente o das
que programa van propoñer a cidadanía, cal é digamos, o compromiso que adoptaron hai 4 anos e que fixeron nestes 4 anos, e eu supoño que neso, pois, bueno, aí temos, claro, 3 forzas políticas no Concello, onde as perspectivas eu creo que son bastante distintas, como comentabas, pois, o Partido Popular, despois de 3 alcaldes nunha única legislatura, pois non parece que as cousas vayan a ser moi fáciles, e parece que os escándalos pois van seguir hasta o final, porque a verdade é que o tema de Currás imputado aínda no grupo municipal e con este afer de Traxa, pois non parece que vaya a darlles grandes momentos de calma daqui ao final da legislatura, non? Un afer truncado. Ti que análise faz, Arturo? Concordas co de Alba? É difícil concordar. Eu, en Marcela, polo menos, non? No, neste caso, non sí, sucede, no, efectivamente. eu sí, hai de acordo en que efectivamente é un panorama moi aberto, que creo que xa falamos tamén deste tema en outras ocasións, é un panorama moi aberto, e está claro que o Partido Popular ten unha situación difícil, pero os resultados do Partido Popular van a depender moito da oposición, de como sean e cantos sexan os que se presentan ás eleccións, porque eso sí que vai a fragmentar moitísimo os resultados, eso vai a afectar moito logo na aplicación da lei DON. Si, tamén é certo que o Partido Popular parte cunha cousa clara que é telo candidato. Ten un candidato que está aí e que está gobernando, e os demais partidos da oposición pois teñen que ilo decidindo pouco a pouco, e mentras deciden o candidato do Partido Popular está ganando diríamos, en visualización, en presentación pública. Depende porque se che mire. Sí, bueno, pode a visualización ser malo ou boa. Por malo. Pero sí que é visualización, eso evidentemente é máis fácil que cando outro ten que ainda salir e dicir, vos vou a ser o candidato, non? Xan? Sí, de punto de partida, pois evidentemente parecía que o Partido Popular o tiña en desventaxa, foi quen gobernou, me parece que non pode facer tampouco un balance demasiado bon deste mandato, pero nos últimos días, eu recordo a última vez de estar aquí nun faladoiro, decíamos que Agustín parecía que tomara a iniciativa, aproveitándose de que se tarda de clarificar o das primarias, o dos candidatos, incluso de poñerse en primeiro plano o resto das organizacións. Parece que isto era hasta agora, pero que agora dá a impresión de que se vai a solventar isto, e entonces, pues bueno, pues entonces van a aparecer as 3 forzas que están, posiblemente algunha máis, porque estará Ague, o que pase nas mareas, que iso é unha incógnita, pero vamos a ver o que sucede, pero bueno, seguro que quenes estaban, en maior ou maior medida, seguro que van a estar, ¿no? Quizáis se fala en Compostela menos da marea, neste caso de Compostela Aberta, que en outras cidades de Galicia, non? Pois que na Coruña, que en Ourense, onde parece que está a cousa un pouco máis armada, non é a miña sensación, non sei se vos a compartides ou pode efectivamente dar a sorpresa, aínda que parece que este a cousa un pouco morta, así entre aspas, vamos decir. Eu creo que sorpresa non vai haber, quero dicir que non creo que se dé unha sorpresa, dicir que as mareas van a ocupar un lugar predominante ou preeminente nos resultados electorais. Eu entendo que as mareas poden alcanzar, digamos, visualización tamén e ter algún resultado bo, pero... Depende en donde, non? Sí, pero en Santiago en concreto eu creo que vai estar nos partidos tradicionais os que van a manter un pouquiño os resultados, e logo aparecerán algúns máis, pero claro, tamén corre o risco, Santiago, de que se hai 4 forzas ou 5 que sacan escaños no Concello, vai a ser unha situación bastante complicada, non? Sobre todo se o Partido Popular sigue mantendo a maioría, non maioría absoluta, sino maioría para que os outros poidesen facer un acordo común. Eso sí que sería complicado, non? Canto máis sexa, máis complicado é eso, non cabe dúda. En todo caso, tamén o que hai que lembrar é que xa nas pasadas eleccións houbo 5 candidaturas cando menos que sacaron votos, é dicir, a candidatura do Pobo e Izquierda Unida tamén se presentaran nas pasadas eleccións, e iso non fixo que, digamos, efectivamente facilitou a maioría absoluta do Partido Popular, porque de feito o último escano do Partido Popular foi por 9 votos frente ao que perdeu o BNG no último momento, é dicir que realmente estuvo aí bailando os últimos uns días a partir das eleccións,
Pero en todo caso, quero dicir que xa tiñamos un panorama fragmentado nas anteriores eleccións e O eso... momento é distinto tamén, non? Sí, Parece pero que bueno, favorece aínda máis esa sí, no, fragmentación. está claro que sí, pero bueno, eu creo que en todo caso en Santiago o que non parece que este como, efectivamente, como decías, moi configurado esa o que vai ser a marca AGE en Santiago, porque no fondo na maior parte dos casos en Vigo, en Ferrol, en Santiago, o que lle chaman Marea no fondo é AGE con outro nome, porque a xente que presentou aquí Compostela Aberta era fundamentalmente xente da Nova e Izquierda Unida. Entonces, pois nese caso, dicir, non sei se aquí van a ir ao final con ese nome ou vai acabar, digamos, eso fraguando, non? En todo caso, pode depender moito do candidato, pode depender de como empecen a presentarse a partir de agora. Sí, un candidato con tirón tamén pode ser que lles dea máis opcións, non? Bueno, veremos que pase, nos seguiremos comentando, pero como temos hoxe moitos asuntos, imos avanzar, imos ir do Pazo de Raxoi ao Pazo do Hórreo, onde iso tamén se producía unha noticia interesante para a tertulia, non? Unha nova baixa no grupo de Alternativa Galega de Esquerda, a terceira forza parlamentaria, como saben, que perde de novo un deputado, neste caso unha deputada, Chelo Martínez, que xa pediu a súa incorporación ao grupo mixto. Ela pertence a Nova e, bueno, como xa temos tamén comentado na mesa, marcha do grupo despois de que Cerna, o colectivo crítico que estaba en Anova e que marcha ahora de Anova, pois decidira, efectivamente, como digo, estou me liando porque a xente supoño que na casa tamén se pode liar, porque non é tampouco tan doado de explicar esta cuestión, pois case sí. Bueno, o caso é que perde algún deputado e queda agora con 7 os mesmos número de parlamentarios que ten o Bloque Nacionalista Galego, e o que vos quero preguntar é ata que punto lle pode pasar factura isto ao grupo parlamentario. Pero sucede que ahora hai un grupo mixto que é unha especie de grano de Alternativa Galega, non? Porque realmente son xente que estaban dentro da Alternativa Galega. A min, a verdade que me sorprendeu moito despois das declaracións que fixo estes días Chelo Martínez de que non ia marchar do grupo, que fora o que fora. Parecía que estaba bastante falado e acordado, non? Estaba moi acordado, que ela iba a seguir mantendo aí o apoio, e de repente escapa, e ademais di que Beiras lle insistiu para que se mantivese no grupo. O mellor é que a insistencia de Beiras foi a que animou a marcharse, pero tamén é certo que está demostrando unha vez máis que este grupo está en efervescencia e que pode en calquera momento seguir dando sorpresas deste estilo, non? Son dúas forzas que non acaban de encaixar, non é fácil encaixar esas dúas forzas, o de esquerdas e o nacionalismo aí, non? Esquerda Unida. Xanti, concordas con iso que di Arturo? A mí me parece que isto é un traspés, indudablemente, para AGE, pero vamos, eu penso que nin máis nin menos que o que foi o anterior. Ainda que, claro, isto si se vai sumando, non hai máis que votar... Bueno, quizáis o anterior tiña máis argumentos de culebrón, non? Porque... Sí, este hai que decir... Sí, e este hai que decir que se solventou máis rapidamente que o anterior, non? Pero bueno, a mí tamén me pasou un pouco o que decías, non? De que me sorprendeu un pouco, porque parecía que iba a manterse e, en cambio, chega un momento en que marcha. Non sei se é pola existencia de Beiras ou que condicionaría pero en negativo, ou se lle insistía o resto da organización de Cerna. Bueno, neste caso tamén sacan todos a calculadora e fan contas, nestas cuestións tamén se mira un pouco, non? As asignacións que teñen os grupos, non? Ten que repartir ahora entre dous, non? Os ingresos se reparten entre dous. E AGE perde tamén ingresos. E AGE perde ingresos. A ver se non lle vai reclamar o BNG a AGE que lle ceda algo de metros cadrados dos despachos, non? Con tanta polémica que houbera. A ver, Alba, ti como ves? Estou segura de que eso non vai suceder. Ainda que no seu momento AGE fixo unha polémica con eso e precisamente se comparaba co Bloque e decía que salía prexudicado, creo que non vai suceder no sentido contrario. Bueno, eu creo que un pouco o resultado, digamos, esta marcha desta deputada, eu creo que en parte a facilita a propia doutrina de Anova no momento de romper co BNG o encontro en Mandiño,
da cuestión de que as actas son das persoas. Entonces, no fondo, ten moi pouco que decir en contra da marcha desta diputada, porque precisamente esos concelleiros mesmo do grupo de goberno de Teo eran persoas que salieron elixidas na lista do BNG. Entonces, se defendes esa doutrina, tens que defendela en todos os casos. Entón, eu creo que iso é un elemento que lles complica a explicación. En canto a por que sucede, pois a mí me dá a sensación de que a propia candidatura electoral de Ague se fixo de forma bastante precipitada, incluso, bueno, sábese que incluso na propia xunta electoral coruñesa, pois houbo ás 12 menos cuarto da noite pelexas por ver que listas se presentaban. Entón, ese tipo de cousas, claro, fan que a candidatura non vaya ben trabada, que haxa unha falta ou mellor de coherencia incluso ideolóxica, etcétera, e que ten moi pouco corpo. Entón, ao non ter presenza social apenas, ter pouca coherencia interna ao grupo, pois eu creo que é fácil que se produzan ese tipo de cuestións. Pero iso ao cidadán importalle de verdade? No, eu creo que normalmente os cidadáns, é dicir, que a consecuencia disso, normalmente as disensións internas nas forzas políticas e sobre todo cando son dese calibre, o cidadanía penalizas. Eso é evidente e pasou ya a todos os grupos políticos que tuveron momentos de disensións internas fortes. Eu creo que eso, e de feito un pouco se ve no apoio electoral decrecente e no que din as enquisas a cara a próximos procesos electorais. A mí neste caso me parece que sí, pode ser un problema en parte de candidatura, pero a mí me parece que queda reflexado de alguna forma na candidatura os problemas que hai na organización, tanto en un caso como en outro. E que é algo que eles entenderon que había que facer, pero que ten as súas dificultades, está claro. Non digo imposibilidades. Que ten razón Yolanda Díaz cando decía que o da Bonoloto, ¿no? Que hubo quen tuvo Bonoloto e hubo quen tuvo menos Bonoloto, nese caso. Sí, no, a verdade que demostra isto que é que unha organización un pouco complicada e un pouco hilvanada, non está realmente, diríamos, cosida perfectamente, sino que eso todo se pode desilvanar en calquera momento, como se está vendo nestes casos, non? Eu que sempre mantiven a teoría de que, igual é unha tontería, pero se o bloque se mantén funcionando, ainda que con dificultades, moita xente de Anova, estos volverán a integrarse nunha organización que manteña unha certa coherencia e unha certa, digamos, coherencia política. Ao mellor non, ao mellor se desfai todo, pero me dá a impresión que é máis fácil eso que manterse na situación que está. Eu creo que, sobre todo, vamos a ver, eu creo que o que mantén a coherencia ou o que mantén as forzas políticas tamén é o proxecto e a organización. É dicir, que é difícil, e eu creo que eso lle pasa neste momento a Ague, pero tamén seguramente lle pase nuns meses a Podemos. É difícil manter unha organización política que sexa só a cúpula directiva e non teña xente debaixo, porque ao final, claro, a cidadanía, é dicir, que cando sexan as eleccións municipais en Santiago, se ti queres votar a Podemos e resulta que non sabes a que porta chamar para decirlle que tes unha fochanca no teu barrio, para protestarlle porque pasou non sei que, eso é algo, digamos, é algo que sale nos anuncios da tele, pero que non podes comprar no súper. E ti tes que poder comprar no súper o que sale nos anuncios da tele, non? Entón, as forzas políticas que non teñen organización contrastada, e organización a estar presente nos conflitos sociais, é dicir, se ti non tes alguén que cando hai un problema nas escolas ou cas preferentes ou cos emigrantes retornados, que este ali dando a cara, levando as súas iniciativas tamén aos parlamentos, pero axudando a xente, é difícil que eso teña continuidade máis alá do momento de explosión inicial, non? Bueno, fala Alba de Podemos, así que falemos de Podemos, non? Estamos expectantes e se comenta... Podemos e debemos. Se comenta en todas as tertulias estes días, se fan especulacións sobre o que nos pode dicir o barómetro do CIS, que se vai facer público mañá, barómetro de outono, feito en plena crise do ébola, por certo, en pleno escándalo das tarxetas opacas de Caja Madrid, e dáse por feito que Podemos vai sair moi ben parado, non? Pois como están dicindo algunhas enquisas que se están a publicar nos xornais, pois como primeira ou segunda forza en intención de voto. Bueno, está claro que todo este clima de indignación efectivamente beneficia a esa formación de Pablo Iglesias, que por certo e por outra parte, pois cada vez camiña cara a ser un partido como os demais, non? Malia todo o que se
poida dicir, non? Ao final, pois serán como a todos, non? Pois con un secretario xeral, cunha xerarquía e, bueno, pois cunha estrutura como teñen os demais. Bueno, as vosas... non Alba dalle a cabeza, pero bueno, camiñan, do primeiro que se dicía. Sí, no, pero digo, como teño os demais, digo que é bastante máis clásica en moitos aspectos que as forzas, por exemplo, de esquerda. Dicir, que no BNG se decide todo nunha asamblea e o portavoz o decide, os colles na asamblea, pero non é un secretario xeral, non toma decisións executivas sino que as toma executiva, e non hai unha separación da cúpula, por exemplo, da organización territorial. Entón, eu creo que ten unha estrutura incluso bastante máis clásica e centralista do que moitas forzas, desde logo, do nacionalismo e da esquerda. Sobre o fenómeno de Podemos, a ver, Arturo, ti que... De feito, o que estaba dicindo, de feito, se fala moito de Pablo Iglesias, como o referente único ou o referente fundamental de un movimento que pode estar apoiado nunha súa persoa, non? Logo terá que ver se realmente demostra que pode ter infraestructura ou estructura, digamos, por provincias ou por demarcacións como queira, e unha vez que se integre, se fai coalicións, unha vez que toque poder, ten que ser unha organización clásica, non pode seguir sendo un movimento asambleario, o sea, que mentras non toque poder poden facelo, pero unha vez que teñan que estar nun concello ou en calquera outra institución terán que ter unha estrutura mínima para ter que funcionar como un partido político, como unha organización. E hai que ver se isto é un apoio de rechazo, como dice moita xente, de rexeitamento para as políticas normales ou se é apoiar algo concreto, porque isto tamén pode facerse moitas veces, non? Eu apoio a fulanito porque isto molesta aos outros. Entón, non hai aí un programa, algo concreto que poida levantar a ilusión de levar a xente a solucións. Pode ser a levar a ilusión ao cabreo, a esa especie de situación de, diríamos, como unha mediciña para o seu cabreo, pero nada máis. Xan? Sí, eu quería comenzar por onde rematamos o punto anterior, porque creo que hai diferencias moi claras entre o que pode ser Podemos ou o que pode ser unha organización como AGE, por exemplo, ou unha coalición. Que diferencia hai? En Podemos é verdade que hai persoas que teñen certa experiencia política, e cuidado, que tampouco son todos os que non teñen, pero a inmensa maioría non tuvo militancia política ni ten experiencia política. Hai uns cantos que precisamente algúns deles están na cúpula que sí que son os que tiveron algo de experiencia política, mentras que en AGE, en cambio, proceden todos de organizacións anteriores. Eu creo que o de AGE é un problema máis que organizativo político, non? E o de Podemos é a vez un problema político e organizativo. Político en canto a que ten que facer propostas, non? Aí é onde, polo menos desde o meu punto de vista de como ver a política, non me gusta a cuestión de que digan non nos vamos a presentar ás eleccións locais, nin as outras vamos a irnos ás eleccións xerais. Entón, que queremos? Que en un momento determinado nos den o voto para dende arriba modificar todo. Porque eu creo que os que nunca xestionaron nin gobernaron, unha forma que teñen de ofrecer á población que saben xestionar e gobernar é facelo a determinados niveis antes de coller o poder por arriba. Aí é onde me ofrece unha certa desconfianza, non? Podemos. Unha incógnita e unha certa desconfianza. Sí, Alba. Sí, concordo con isto no sentido de que efectivamente, decir que sobre todo se predicas que o que queres é facer unha forza máis participativa, máis pegada á cidadanía, eu creo que é difícil explicar que te saltes o proceso electoral onde as forzas políticas máis pegadas están á cidadanía, que son as municipais, incluso as autonómicas en moitas comunidades autónomas, son en 10, me parece, ou 12 comunidades autónomas ao mesmo tempo, que eso, digamos, des un salto e digas, no, efectivamente, eu empezo a gobernar, si goberno, por arriba. E o outro, pois dame bastante igual, no fondo, porque no fondo que estás dicindo que che dá igual o que pase pois, no Concello de C, no de Corcubión, eso dá igual. O importante é empezar sin mancharte. No fondo, eu creo que é iso, porque claro, supón evitar pois, decisións que son difíciles, pero que tamén van ter que tomar. É dicir, se se presentan as autonómicas en Navarra, o pronóstico que Bildu vai ser a primeira forza.
aí terán que... Quen goberna, Bildu ou Upeireine? Pois aí será unha Decidas o discusión. que decidas, aínda que te absteñas, estás decidindo algo. Entonces, Hai que telo claro, a lo menos, claro, ¿no? entonces, eso ten marca, entón xa non podes decir nin sou de dereitas nin sou de esquerdas. O do dereito a decidir, que significa? Significa que as forzas nacionalistas poden gobernar na súa terra ou te posicionas cara a unha forza que non... Entonces, xa é tomar decisións que no fondo te quitan unha parte dos votantes, porque eu creo que ahora están intentando ser unha forza trapo a todo, non? Dicir, que sirva o seu discurso, e onte eu poñía un exemplo que viña esta mesma fin de semana nun periódico galego, nunha entrevista a Monedero, e lle preguntaban que opinaba da monarquía, porque falaba nun Ateneo republicano, e dixo, a mí o que me importa é que a xente poda decidir si quere monarquía ou si quere república, é dicir, que no fondo é non decir nada. Claro. En todo podemos decidir si queremos monarquía ou república, si queremos servicios públicos ou privatizar a xestión dos servizos. Esa resposta de querer decidir é fácil de dar, pero eu creo que unha forza política ten que ser honesta cos cidadáns e dicirlle, no, eu o que defendo é a república, o que defendo é a monarquía, eu o que defendo que os servicios se xestionen desde o ámbito público, defendo as privatizacións, pero tens que poñer as túas cartas en riba da mesa e que a xente vaya máis alá do cabreo, porque o cabreo no fondo pois te deixa moi aliviado o día que votaches, pero non ten potencia transformadora, e eu creo que unha forza que pretenda transformar ten que decir, detrás do cabreo eu vou facer isto, co teu voto. Bueno, pero unha vez que faga eso se entra no sistema. Non, no sistema non, entra na falta de ambigüidade, e entonces haberá, o mellor hai moita xente que dice, pois me convence porque o dis ben, e ademais vas a ser republicano, vale. Pero mellor que coaligarse con alguén. Eso é evidente, eso é evidente. Entra xa na dinámica propia dun partido político, co cual xa moitas cousas xa poden votar en cara, efectivamente, como dis, a xente que lle votou, non? Pero, bueno, no momento que coaligue, que faga con alguén, xa entra no sistema e se acabou, o diremos esa especie de halo que ten de que son puros no sentido político. Bueno, pues eu creo que é difícil, ademais, chegar, digamos, ás eleccións sin mollarse hasta ese momento, hasta as eleccións xerais, que ainda faltan, pois, o mellor, un ano e medio, 2 anos. Hoxe mesmo viña ahora na prensa, había antes de vir para aquí, que Podemos derrota, din que a base de derrota militar de Estados Unidos que debe seguir e que non van a ir a unha manifestación para que sala dali a base de derrota. Entonces, claro, pouco a pouco, os círculos locais, tal, a xente ten que opinar. Entonces, se na túa vila base derrota sí e bases fora ou bases non fora, se dis sí e arriba din que sí, pois bueno, xa sabes cal é a postura que teñen sobre un tema, por exemplo. Pero pouco a pouco, é dicir, non podes estar 2 anos e medio dicindo no a la corrupción, si a la democracia. Eso non é... Sabe, porque eso decimos todos, pero... Efectivamente. Pero... En certa medida, hasta entra en contradicción co que din eles, non? Se é un problema tan grave, se é todo tan urxente, por que eles non participan desa urxente en poñer a solución? Claro, é un pouco contradictorio. Bueno, imos facer unha pausa para publicidade, a volta falamos de outras cuestións que son hoxe noticia, por suposto, a cuestión catalá, como a tantos días, pero especialmente esta semana moi pendentes desa consulta prevista pro día 9. En Cataluña están os datos do paro e temos que falar tamén algo de corrupción, non? Aínda que algo empezamos a esbozar, pero é, sen dúbida, o tema case que do ano, imos decir. Así que, pequeniño descanso, volvemos de contado.